é que este goberno non ten ambición. Non ten ambición de país. A Xunta de Galicia é unha mera oficina de reclamacións. É unha mera dependencia do Partido Popular Español para facilitar a chegada de Rajoy a Moncloa. Pero se tivese realmente ambición de país, se actuase como goberno de Galiza, o señor Núñez Feijó o que debería é decatarse e actuar en consecuencia de que Galiza necesita un estatus político e un estatus financeiro distinto. Que necesitamos alargar, ampliar o noso autogoberno político con máis competencias e financeiro con máis recursos e cun estatus, cun marco de relacións distinta co Estado. Fíxose algo neste período de sesións? Absolutamente nada. O revés. Ningunha súa reclamación de novas competencias e o Partido Popular votando en contra en Madrid desas competencias, desas leis de transferencia cando se debaten. Púsose en riba da mesa algunha proposta da Xunta de Galiza? Trouxose o Parlamento Galego algunha proposta da Xunta de Galiza para revisar un sistema de financiamento que agora comprobamos, non sei que máis probas precisamos, que é absolutamente inxusto, discriminatorio e insuficiente para Galiza, tale como denunciou o BNG? Ninguna iniciativa nese sentido, absolutamente ninguna. Que este período de sesións tiña a particularidade de ser xustamente de coincidir coa metade da legislatura, a metade do mandato do goberno de Feijó, e o que puidemos corroborar é como a pasividade e a inutilidade da Xunta de Galiza ante a crise económica se fixo máis patente neste ámbito, e vimos tamén como a Xunta de Galiza pois renuncia a xogar ningún papel relevante á hora de paliar os efectos da crise económica en Galiza e á hora de facerlle frente aos problemas que teñen hoxe os galegos e as galegas. E así vemos como resultado global que hai máis paro, máis desigualdade e que o noso país Galiza, en relación con moito dos seus sectores productivos, hoxe está nun momento realmente crítico. Este é un período de sesións tamén triste. En materia de transparencia, en materia de ética pública, hai que decir que a primeira vez, dixémolo moitas veces, pero que a situación segue aí, sen resolverse, que a policía judicial entra nas dependencias da Xunta de Galiza para deter a altos cargos do goberno galego. Eses altos cargos foron detidos, foron separados dos seus cargos, nin demitiron, nin foron cesados. É un instrumento, seica tan importante como o IGAPE, para dinamizar a economía galega, para axudar o tecido empresarial galego en tempos de crise, segue en situación de stand-by, paralizado. Comprobamos que hai unha actitude deliberada por parte do Partido Popular de devaluar as institucións democráticas, nomeadamente o Parlamento de Galiza, onde vimos como se utilizan subterfuxios para intentar evitar a función de control e o debate democrático, e onde se consolida unha estrategia de subordinación do Parlamento de Galiza ao propio Executivo. Temos unha Xunta que non goberna e que confunde gobernar xa non con legislar, porque efectivamente leis aprobáronse poucas, senón con promover leis ou con presentar proxectos de lei. É curioso, neste período de sesións recórtanse cartos na educación, presenta unha lei de convivencia no sistema educativo, como se ese fose o problema. O problema é que están vostedes recortando. O problema é que non hai mestres suficientes, que non hai persoal de apoio suficientes, que non hai de apoio para as ampas que xestionan os comedores, que reducen as axudas para os libros de texto. Ese é o problema. Pero para facer que fan, saca unha lei sobre o sistema educativo. Reducen as axudas reais, non as da red madre, as reais, as familias. Reducen a metade as axudas para as familias con fillos menores de 3 anos a cargo. Reducen as axudas para as familias acolledoras. Pero para facer que fan, e de paso facer un pouco de ideoloxía sectaria, sacan unha lei de apoio á familia que non contén ningunha medida real de apoio ás familias. Acaban de reducir a metade os orzamentos en materia xuvenil, privatizando as oficinas de atención á xuventude. Anuncian un proxecto de lei tamén de xuventude, e así poderíamos seguir. Este é o goberno que ten Galiza. Pensamos que xa pasado o Ecuador 2 cousas.
ou cambian, e desde logo Galiza precisa, ou senón, desde logo teremos que empezar a pensar que en Galiza non temos un goberno, temos unha delegación do Partido Popular que quere estrar, que quere facer un lousado de parados galegos para que Feijó chegue máis rapidamente a Moncloa. E desde logo pensamos que iso non é o que Galiza precisa neste momento. Así que...